Ben, boas tardes. Inda que somos casi todos conocidos, vou dar unha pequena introducción. O Xurxo é unha persoa impresentable, o sea, non vai falta presentalo por coñecido, dar unhas pequenas pinceladas introductorias de rigor e nada máis. O IEN, para o que non nos saibades, non levamos 5 ou 6 anos traballando, fundamos, constituímonos como a sección cultural sen ánimo de lucro, e para anticipar que non vai cobrar nada por vir aquí, que non lle dixen por teléfono, fundouse en outubro do ano 1999 e foise forxando pouco a pouco a súa identidade. A identidade que caracteriza o IEN, as actividades que a caracterizan. O primeiro que se fixo foi un traballo intenso de documentación gráfica que fixera Bieito e Ángeles, alguna xente máis do Valmiñor, que nos cometidos está nos nosos estatutos, uns estatutos remedados do Seminario de Estudos Galegos, como non podía ser de outra maneira, dividido por seccións e todo iso. O pouco fixemos unha exposición de arte rupestre. Pronto empezamos coas xeiras, que son unhas visitas que as facemos no verán porque o tempo acompaña, porque xa no mes de agosto a veces no monte temos problemas co frío, que son xeiras, son visitas ao patrimonio material e inmaterial do Valmiñor. Temos pensado algún día facer visitas alén Miñor, pero polo momento hai moito que ver por aquí, non damos acabado. A pasos, ríos, monte. Este ano pasado, sobre todo foi un éxito total, 4 visitas polo mar de Baiona e Panxón, na que houve unhas 900 persoas falando de talasonimia, que sae no teu último libro tamén. E outra das series de identidade, a parte da revista, que nun primeiro momento, e entón moi pronto, foi anual. A crise afectou e fixemos a trianual, como os tríos que había en Irlanda, no Arraste, e agora vamos a facer 2 por ano, porque agora estamos económicamente fortísimos e non estamos acabados os cartos. E outros son as tertulias do IEN. As tertulias do IEN, nos reunimos, a Xunta Rectora do IEN reúnese todos os martes aquí, de 8 a 10, 10:30, 11, depende, organizamos o traballo da semana, do mes, a veces falamos de fútbol, non, de fútbol non falamos, e organizamos o traballo. E no mes de setembro é cando nos poñemos, nunca o facemos con 3 meses de antelación, que persoeiros, como digo os portugueses, que bultos imos traer este ano. Personaxes, xente da cultura, xente da política, músicos, científicos, e hai propostas dos membros do IEN, de xente que quera aportar, e despois os que facemos a proposta é como na mili, o que pregunta monta guardia. Entón, se eu propoño a Xurxo Souto, chámame. Se Julián propón a Yolanda Suña, chámame. E o bonito de todo iso é que chamas a xente e ninguna di que non. É rarísimo. Se a gente di que non é por problemas de calendario, por exemplo, aquí estaba citado para abril, e chamei que cando lle chamei, bueno, el ven a falar como tertulio do mundo do mar, porque ten un libro que vai pola terceira, pola segunda ou pola terceira. Aquí ven que é medio de rollo, este é a segunda, pero xa está a terceira. Está a terceira edición. Son tiradas de 10 exemplares, pero bueno, non, vai. 7 exemplares. 7 exemplares, compra a familia e tal. Entón, pola terceira edición é do que nos vai falar hoxe aquí. Xurxo Souto, a parte de que hai 20 e tantos, 30 anos, foi membro dos diplomáticos de Monte Alto, está ahora nunha exposición que me parece itinerante do movimento Bravú, que se pode solicitar para asociacións culturais e para colexios, e ben que coñezan os nenos e maiores. Que foi iso? Foi despois máis conocido fora do mundo da música, porque durante o bipartito algo cambiou a Radio Televisión de Galicia para ben noso, dos anos e medio. Aquilo presentaba 2 programas estupendos, un que vos sonará a verlo por Reformas, que era as tardes, que tiñan cabida todas as iniciativas musicais que había no país, desde os mozos que tocaban rock and roll nun garaxe de Petín hasta os alteiros de Donón. Iso, cando chegaron novos aires políticos, supoño que molestaría, o sea, eu sei que había un empeño grandísimo en votar teoría, conseguirlo pronto, ademais, totalmente fora. E outro programa que ten que ver moito con oso era Mil Ribeiras. Galicia, non sabemos, depende como midamos,
temos entre 1000 e 1500 metros de costa, kilómetros de costa, depende se medimos hasta San Simón, por fondo da ría, como midamos. Ese era dedicado ao mundo do mar, que é do que maiormente nos vai a falar hoxe. Bueno, vai a falar, vai a tocar, vai a facer tocar e cantar a todos. Eu non vou a ser máis extenso na presentación, vou poñer ali abaixo para non molestarte e todo o tempo. Non molestes, Es o tempo que queiras, vale? O sea, que vin, vou me estender bastante, non? O sea... Saúde e océano. Estou moi contento de estar nesta Casa do Saber, seguidora do Instituto de Estudos Galegos. Estou moi contento por ter como anfitrión a todos vós e todas vós, pero nomeadamente a Xosé Lois, porque cando alguén fai ben as cousas tamén dicilo. E para mí unha referencia absoluta que me iluminou sobre esta parte do meu país, que desgraciadamente dende o norte tampouco coñecemos. Ese é o tema central da miña argumentación, a comunicación que temos entre os galegos e as galegas, que me descubriu este mar do sur, esa taxonomía absolutamente fecunda, un home que cada semana descobre un petroglifo e non damos feito, claro, isto é que gracias a ele tenho ocasión de coñecer a grandes sabios do mar de Baiona, que tanto como decir do mundo todo. Quería principiar con un saúdo que foi un agasallo de Bernardino Graña. Hai 3 anos fixemos unha homenaxe na Coruña, unha festa, mellor dito, e daquela habitamos saudarnos co título dos seus poemas. Eu digo Medre o mar e vos decides Medre. Medre o mar! Medre! Medre o mar! Medre! Medre o mar! Medre o mar! Costou un chisquiño, pero medrou. Aquí está. Efectivamente, quero falarvos destes contos do Mar de Irlanda, que nomeadamente, ou fundamentalmente, son unha expresión de protesta contra un fraude. Xa falamos dos kilómetros de costa que ten o noso país. Se Galiza é a día de hoxe aínda a maior potencia pesqueira de Europa toda. Se por diante de nós pasa a maior ruta mercante do mundo, unha das mercantes do mundo. Por que non sabemos nada do mar? Se non somos de familia mariñeira, se non nacemos na Ribera, por que non sabemos nada do mar? Cal é o motivo? Cal é esa mala educación recibida? Por que o mar non está presente nos medios de comunicación? Por que non está presente no ensino? Por que ata os propios traballadores do mar senten o seu traballo como un traballo marginal? Non me entra na cabeza. Volvo ao tema desa gran derrota na mercante. Por que desa gran derrota, dese movimento económico, supapamos o negativo, que son as mareas negras? Porque aquí somos un país no que tropezan os petroleiros 3 veces na mesma pedra, 4 veces, 5 veces, non é por casualidade, por ese fluxo. Lembro aquelas palabras de Stefan Morning, que veu aquele erudito noruegués, que veu estudar as relacións tradicionais, e foi unha rapaciña na Illa de Ons, e aquí ficou para sempre, cando lle preguntaron: pero vostede, por que veu vivir aquí a este fin da terra, tan longe? E dixo: non, un momentiño, Galiza non é un fin da terra, Galiza é un centro do mar. Danse de conta os suecos, pero nos non. Claro, cal é o problema? E de que sei que na entrada, e tamén o tenho comentado varias veces, sei que está desa defensiva. Porque claro, ainda que son de xente encantadora, con inquedanzas culturais, eu sou consciente que este... Xa ven este coruñés, este coruñento, este coruñoco, a falarnos a nós das cousas do mar, por favor. Está aí latexando, non? Pero non, que fago así sempre, non. Ui, alá o meu libro. É que eu do mar non sei nada. Esa cuestión, non sei nada. E non é direito. Eu nací na Coruña, e na escola, nin no entorno, ninguén me falou do mar. Nin sequera os talasónimos, que agora coñecemos gracias aos Elois. Pois tardei 48 anos en saber que o mar, que vai... Todos subimos a Torredentes, verdade? Alguna vez. E vemos unha auga maravillosa, o Naco do Ceo, ben? Os mariñeiros está vendo un mar que ten nome, o mar de María Antonia. Tardei 48 anos en saber que ese mar tiña ese nome. Que aí estaban os carpanchos, os abarracidos, as torres de Leste, as torres de Vendaval. E como é posible que, insisto, que dende a Coruña saiba o que pasa en Berlín ou Nova York e non saiba o que pasa aquí no Val Miñor? E viceversa. Como é posible esta comunicación interna, tan grave e tan interesada? Ao mellor, algo ten que ver, e foi o que me comentou un rapaz
de Marín, que está agora en Londres, e non reparara niso, que vivimos nun estado que ten a capital máis longe da Ribeira de toda Europa. De toda Europa. Por suposto, Portugal, Lisboa, esa épica do mar, que logo un sustento dunha economía, por suposto Londres, París, moi perto do mar, Bruxelas, até Viena, que un estado interior está máis perto do mar que Madrid. Temos que revoltarnos. Se somos xente con unha certa inquedanza, temos que saber que esa Galiza do mar, esa pedra que se chantá no Atlántico, que se estende polo mundo todo. Que un mariñeiro do Berbés, o mellor non sabe onde queda Río Torto, pero todos saben onde queda Capetón, Cape Town, en Sudáfrica. Saben por motivos do traballo, por necesidade do traballo. E todos saben do muro, o mellor non saben onde queda Oimbra, pero todos saben onde queda Antuerpe, que como lle din en galego do mar, a Amberes, que é o Porto do Norte. E todos saben de Terranova, de San Pedro e Miquelón, onde estaba aquela tasquinha que lle chamamos Rompecarallos. San Pedro e Miquelón é unha tasquinha que lle chamamos Rompecarallos. Que temos dereito a coñecer toda esa dimensión, porque hai unha cuestión, e xa entro no tema agora. Este libro pode ser un conxunto de historias, pero que interesantes, pero é sobre todo unha protesta. Xa comentei, é un manifesto de futuro, porque pasado mañán a Citroën, sempre que están ameazando, levan a Paparrocos, que levo que non levo. Pasado mañán a Mancio Ortega dalle un arrouto e leva a Zara a Singapur, e quedamos a velas vir. Pero mal está aquí, ninguén non o pode levar. É a nosa orixe e ten que ser o noso futuro. Entón, diante desa falta de ignorancia que tiña eu, que non sei nada das cousas do mar, onde fun, e o método terrícola, vou preguntando. Sin insistir moito, pero con constancia. Entón, cos diplomáticos, andei por polo mundo, depois andei en Coruña, tiña un programa que andei na SER, que estaba, os estudos de Radio Coruña están a 100 metros da Ribeira, e o mar non existe, é increíble, logo mil ribeiras. Entón, comecei a preguntar, e coñecí a un patrón de Corme, que era o sogro do noso técnico de son, Serafín Mourelli, e díxome, de Corme que viu na Coruña, díxome, o mar non é poesía, marcando distancias, o mar é traballo e esforzo. E de seguido comentou, mas vou ir para allá, que son mesmos moi distantes. E de seguido comentou, eu nacín en Corme, fala así que non falar fondo, non, eu nacín en Corme, criei na Coruña, casei en Noia, viví no Gran Sol. De onde son? Son do mar, mas que de sitio ningún. E logo dicía que o mar non era poesía, estaba facendo un auténtico poema lírico. E falando con ele, claro, todos estes barrios da Coruña, que son os mesmos barrios de Vigo, desde os ollos do mar, proclamo no libro abertamente que Coruña e Vigo son a mesma cidade. Non é que sexan cidades e máis, non, son a mesma cidade. Son dous pontóns de recalado do mesmo océano. E había un rapaz de Bouzas, Bené, un señor, que dicía que andaban unha parella, que pescaban os dous, unha parella, tiraban do mesmo aparello en Gran Sol. Logo un desembarcaba no Muro e outro no Berbés. A forza do traballo indicando que era a mesma cidade e a mesma identidade. Pois ben, comecei a preguntar a eses mariñeiros, a esa xente que habita os barrios da Coruña, e apareceu esa xeografía que tedes aí nunha piña no póster central, feita fotocopia. Resulta que os mares de Irlanda están todos cheos de nomes en galego. E ninguén non o conta na escola. Esa é unha xeografía que temos dereito a coñecer. Para iso, para o 48, explicou moi ben como esa xeografía Carrillo, un patrón de Malpica, que di, así como as rías do sur de Galicia están orientadas de nordeste a sureste, as rías do sur de Irlanda están orientadas de nordeste a sureste e os fondos mariños tamén tienen esa orientación. Entón, pasas o paralelo 48 e aparecen os tres codillos, que son unha lección pequena de xeografía, non esperaba isto. En fin, aquí me estás a sofrer. Aparecen os tres codillos que son os petoutos de un monte submarino, de un morrazo, ou dun barbanza submarino, que lle chaman o Banco do Zapato, e máis que arriba se lle chaman o Carburo. Logo ven un val que lle chaman a Canaleta, logo o propio Gran Sol. Está a ferradura, a pistola, a metralleta, o calcetín. Esos son os mares do cuberto, de 200 brazos de profundidade máis ou menos pegadas á ilha de Irlanda. Agora xa é difícil pescar por aí. Cara ao norte, o mar das Galiñas. Alguén de vos estivo en Irlanda, seguro que sí, verdade? Alguén estivo nas Illas Aran? Pero sabes onde que era, non? As famosas Illas Aran, aquel documental de Flaherty dos anos 30, tamén o farán, que dicían como vivía aquela xentiña na bahía de Galway, de Galway, como dicen os galegos, de Galway, abertas a todos os ventos. Ben, pois, se Flaherty movese o tiro de cámara nos anos 30, vería os barcos de Bouzas pescando no horizonte. E son aguas tan galegas que as aguas de fora de Arán teñen nome galego, chamanlle a Cona da Vella. Como máis augas galegas se chaman a Cona da Vella? Temos dereito a coñecer esa realidade. Por que ninguén nos fala diso?
Por que nos fan 100.000 películas desas aventuras? En os anos 50, nos anos 60, mellor, chegaron os barcos do crédito. O Ministerio de Pesca Español deu unhas subvencións para fazer barcos de ferro. Entón, aqueles patróns pensaban que esses barcos eran insubmersibles e foron a conquista de Porcupine, unha montaña submarina que está a oeste de Irlanda, esta zona. Xa era 400 brazos de profundidade. E foron ali buscando novos mares e bautizándolos, a Serra, o Sindicato. E tiñan que buscar, claro, eran barcos do arrastre, tiñan que buscar os fondos de area sen pedra para poder largar o aparello, porque se hai pedra, o aparello en barra, racha, non pode pescar. E este Serafín Mourelle, o que dicía que o mar da poesía, comentou un día: jastei, porque foi un deses pioneiros de Porcupine, jastei aparellos a Eito e finalmente atopei os carreiros no mar. Para mí cruzar Porcupine foi como aqueles pioneiros que cruzaron as montañas rocosas. Podía ser porque viste unha película de Hollywood, non? Afortunadamente é o noso veciño e temos dereito a coñecelo. Tamén comentou Serafín, un mar que non aparece aí, é o mar do Capitán, que contaban, que chaman así porque unha vez un barco embarrou, xa vos dixen, enganchou no aparello que pensaban que era o casco dun barco fundido e o mellor tiña valor, como chatarra, estaban tirando para non rachar o aparello moi lentamente, valle que tes, vou non vou, puña pouco, e ao cabo de varias horas subiu o submarino, porque era un submarino, e saliu o capitán do submarino e dixo: coa pipa, oiches, dame lume, se non aguanto máis sin fumar. Os mesmos contos que temos en terra, temos nesa Galicia no mar, e temos dereito a coñecelos, porque desgraciadamente do mar que sabemos, que nos contan sempre? Naufraxios, accidentes, morte. Queremos coñecer a vida, e queremos coñecer a música. Ben, que pon aquí, por favor? Que pon? Forte! A ver, roqueras do mundo, que pon? Ah, non pon ACDC, non pon a CDC, pon a Comisión do Carme. Non conto no libro. Fui un día dar unha parolada, un pregón, ao barqueiro. Ves, o barqueiro, temos dereito a saber o que pasa no barqueiro, e atopeime toda a xente con esta camisola. A Comisión do Carme. E logo, digo o pregón, e como estaba o só, pois levaron a comer a casa dos que organizaban a festa, o día da festa. Comida poipara, inmensa, maravillosa, variada, fecunda, e levase de rollo porque tiña ao lado, e faltaballe este dedo. E claro, basta que lle falte o dedo porque estou o tempo mirando. E canto máis comía, máis bebía, máis miraba. E xa estábamos nos postres, e vai e dixome, xamos aquí. Queres saber onde perdín este dedo? E dixome, sí, iso. Pois perdino no clítoris. E se me explicou. No mar do clítoris. Porque esos nomes que tedes aí son nomes do arrastre. Buscan praias, pero os pincheiros, que andan ao pincho, buscan barcos afundidos, buscan petoutos, buscan pedras concretas. Hai un punto en chegando para o 48 que chaman o clítoris do mar de Irlanda. E este me perdeu o dedo no clítoris do mar de Irlanda. Decía, se alguén o encontra que me devolva. Non é que non va a querer volver, non. Historias fascinantes, maravillosas, que temos dereito a coñecer, insisto, e que forman parte da nosa identidade. Coñecelas significarían unha revolución e unha nova dimensión para saber o que somos. E claro, para non estender moito xa polos mares, falando con esta xente, con estes sabios que nos rodean, desas geografías, aparece inmediatamente a propia illa de Irlanda. Irlanda é unha obsesión, miro para a irlandesa, para que parou por aló. Irlanda é unha obsesión para a cultura galega. Os tempos de Pondal, todo iso, a música, todos miramos para Irlanda, pero casi nunca falamos cos que máis saben de Irlanda. Con estes traballadores que, por motivos laborais, tocaron os portos do sureste de Irlanda. Esa Irlanda pobre. Eses portos que aparecen aí, Bantry, Castletón, Dingle, Valentía, Cribéis, portos, insisto, galegos do sur de Irlanda, cunha relación directa e diáfana. Tive a sorte de coñecer en Bantry, no fondo da ría de Bantry, a Michael J. Carroll. Se preguntase a un mariñeiro por aquí por Michael J. Carroll, ninguén sabe o que é. Quen é? Un escritor. Pero se dicides Miguel, o fío de Mr. Juan, todo se coñece. Porque Mr. Juan, John Carroll, foi o conservatorio dos barcos galegos nos anos 50 en Bantry, onde paraba casi toda a frota. E o fillo escribiu un libro que se chama The Second Spanish Armada, falando de como vían eles a chegada dos galegos, dos mariñeiros galegos, a súa illa. É como falar do Gran Sol, pero dende outro lado do espelho. Algo para mí fascinante. Tiven a sorte de coñecelo,
cando foi presentar o libro a Coruña, logo foi a Irlanda, entrei na súa casa, que era como a habitación do vello mariñeiro de Bonolo Gris, coñecedes ese cadro, todos os elementos marítimos, e arriba na capota había un cadro e dixo, tú só lo conoces, verdad? E dixo, a ver, pois era unha maior por aí dos anos, pois fácil moi coñecido. Estou dando de voltas e finalmente dime conta do que era. Era un antigo varadoiro de barcos que estaba pegado a Ponte da Pasaxe, na Coruña, Santa Cristina. Agora ali é unha urbanización. Ninguén lle acorda ese varadoiro. Nunha vila do fondo dunha ría de Irlanda, sí. E xa foi como unha interrogación maravillosa. E contaba este Michael J. Carroll, que viu chegar os primeiros barcos galegos, que eran de Marín, e que declaraban na Coruña, o Avispa e o Alfil no ano 46. Estaba ali no Fandi de Bantry, que é onde se fai tamén a feira, pegando, apareceron aqueles dos barquiños, e todo o mundo fascinado, que esos barquiños blancos, decían que serían barcos ingleses, entón dixeron os vellos, son barcos ingleses, non lles indiquedes como a entrada que se afunda. Pero non, era sabiron que non, que aparecía aquí outros nomes extraños, e decía que baixou, era un neno, tiña 11 anos, e viu baixar aqueles barcos, aquela xente, aqueles barcos tan pobriños, aquela xente tan pobriña, algúns deles descalzos, ano 46, claro, ve as cousas do outro lado do espello, todos temos unha épica do Gran Sol, pero pon acento en elementos que nós non queremos ver, que era a precariedade material, homes descalzos, todo cheo de barcos malísimos, todos cheos de cucarachas, por dentro, etc. Pero xente tan pobreña, pero xente tan simpática. Ou hai unha empatía natural, segundo él. E o que máis chamou a atención nese primeiro encontro foi que un daqueles mariñeiros baixou do barco unha bolsa de coiro. Ergueuna, apretóuna, e da bolsa sobrou un líquido vermelho. Era a primeira vez en Irlanda toda que vía unha bota de viño. Que foi unha festa, xa rapazes que quixeron aí probar a bota de viño e tal. E decía Michael J. Carroll, non sei que tiñan os guisos dos galegos que sempre sabían mellor. Sabemos nós, o pimentón, porque deu unha cabeirada, causou conmoción en Irlanda. E outra revolución en Bantry naqueles anos foi o café con gotas, con pingueiras de caña. As pingueiras de caña teñen moita importancia, porque cando chegan os opresamentos, ainda mo dixo onte Carrillo, un patrón de Malpica, cando che viña a patrullera, o único xeito de que fixesen a vista tal e que zafaran era agasallarlos cunha caixa de caña do país. En concreto, coviña, de Caldas de Reis. Ese era outro tema. Ben, decía que o café con gotas, que era unha cousa que chamaba a atención, e nese libro descobre que os galegos, da Coruña, de Vigo, de Marín, en Irlanda, en Bantry, naqueles anos 50, facían dúas mareas. Unha marea sabémola todos, non? Que é a marea do peixe, evidentemente, da pescada, da pixota, como din en Marín. A outra marea, descoñecida para terrícolos e terrícolas, era a marea do coñá. Todos levaban un pequeno contrabando de coñá, unha botelliña. O coñá, palabras como fundador, Osborne, 1900, eran palabras talismán en Bantry. Toleaban todos os holandeses. Chamabanlle brandy, sí, toleaban. Cando chegaba un barco galego, se aparecía pola ribeira e así o conta el, a brigada do Carrillo, que era unha casa, tocar do bebé para facer o contrabando. Ese policía de aduanas, o chato de Bantry, que llamaron unha canción, un de Baiola, do que logo falaremos, José Luis Blaxe, querían meter a man, a canción que cantaban, e cando aparecía o chato, cantaban que non hai coñac, non hai coñac, pero ben, o que ia. Se o chato de Bantry quería meter a man, o policía, no Carriño, decía que, o propio, non? A man pode metela, pero o neno ten furrica, acaba de facer caca, e cousa man e cousa súa. Os mesmos contos de consumeiros que temos aquí, nesa Galiza máis extensa, que se chaman os mares de Irlanda, os mares do Gran Sol. Toda unha literatura, insisto, que temos dereito a coñecer e temos dereito, literatura popular, a compartir. E, por suposto, surdiron historias de amor. A guedella morena causaba furor. Entre rapaces era algo moi exótico. Serafín Mourelle contábame como iba aos bailes de Bantry, como chegaron a dividir o repertorio. Había as pezas para os galegos, que eran as pezas estilo español, que chamaban eles, que daban pasodobles, e as pezas irlandesas, que decía Serafín Mourelle que era tipo Rigodón. Dicía, eu bailamos todas. A nunca me dixeron nada. Pero xa estou lembrando, e continuo varias veces, unha historia ben bonita de Tomé de Raxó, un de Marín, Llorito de Raxó, que pasa que vive en Marín, que era cociñeiro. Sabedes que a clave do equilibrio psicolóxico dun barco é o cociñeiro. Se o cociñeiro é bon, o barco traballa ben. Como o cociñeiro se é malo, unha desgracia. E hai unha lei non escrita, pero que funciona en toda a flota galega. Os domingos
cocido. Sí. Pero funciona de toda forma. E se un rapaz tinso, outro rapaz de Marín, que agora está ali en Castretón, callou de barco, porque o cociñeiro era irlandés e non lle facía cocido o domingo. Dixo, callou de barco, aquí isto non o podo tirar. Ben, pois este tamén era xo, contoume, que andaba nun barco da mercante e tocaron Belfas. Estaban en Belfas ali atracados, era pola mañá, iba a poñer que fazer a comida e quedou sen cebolas. Xa me diredes, un cociñeiro sen cebolas. Foi ao provisionista, entrou pola porta e viu a ela, Verónica, os ollos verdes máis bonitos de Irlanda toda. Quedou enfeitizado e dixolle, e logo non terás unhas cebolas. A Verónica dixolle, e logo que faz pola noite. Eso é amor. Entón, explicoulle que claro, que decía que aquela era nova, era guapo. Entón, o maquinista e o contramestre, que eran veteranos, levaban de miñoca para ligar coas vellas ao baile das viudas. E dixo, non, ao baile das viudas non vas. Ti vas comigo ao Manis Club, e foron ao Manis Club, e bailaron, e bicáronse, e pasaron a noite xuntos, e quedou a vivir con Verónica xa. Como dicía el, xa fun desertor. Por un par de ollos verdes fun desertor, porque naquele tempo todo o que tiña que ver coa xustiza no mar ia pola xustiza militar. Por un par de ollos verdes fun desertor. Estaba na época de máis violencia, en Belfast, dicían, pola noite plantaban nunha universidade, andaban coas trincheiras, as barricadas, pero eu feliz con miña Verónica. Se queredes saber como remato o conto, aquí está. Pero o máis importante, como acontece aquí, se un empeza eses mares de Irlanda, a ferradura, pois tamén existe unha ferradura pola parte de Marrocos, os da Guardia, que puxeron eses nomes, bautizaron eses mares. Pois o máis importante é que cando un empeza a coñecer do mar de Irlanda, acaba entendendo mellor quen é el. E estas historias acaban se tocando directamente a nosa realidade, pero mesmo a realidade persoal. Sabedes que no ano 77 ampliou o límite das augas dun país ata as 200 millas, entón comezaron os apresamentos. Os grandes patróns do mar de Irlanda de súbito viráronse furtivos. E Irlanda, como non daba feito, tivo que ampliar a frota de patrulleiras. Entón os domingos, alén do que vos comentaba de facer cocido, comezou outro ritual, que era meterse un pouquinho pola parte de dentro. O domingo, malo sería non, que había unha república tan católica, non iba a luxar con esos detalles, un apresamento ao día do Señor. Os patróns metíanse, aparecía o peixe, pero tamén aparecían elas. Aparecían fermosas e antigas de Idre, a muller de perturbadora beleza, a ciumenta Emer, de amorosos peitos. Aparecía Aisling, a doncela que trae os versos, a fonte de inspiración poética. Ou aparecía tamén Ofi, a muller de Lir, o propio deus do mar. Son os nomes das mulleres máis famosas na mitoloxía irlandesa, que agora acampaban na mura de cada súa patrulleira. Claro, que os galegos non lles iba, dentro da versión da patrulleira, non lles ia un panteón tan lírico ou tan mitolóxico, e cambiaron rápidamente os nomes. E unha patrulleira chamabanlle a Zapatilla, a outra a Cheirenta, a outra os dous patitos. Por certo que o capitán dos dous patitos era Falconetti. Si, porque era o subidillo daquela serie, verdade? Son rico, hombre pobre, que sabes o subidillo. Ben, pois un amigo, Xosé Iglesias, un poeta maravilloso do mar, que vos recomendo, que acaba de ter un libro que se chama Transfusión Oceánica, di que, xa, hai poucos anos, este home pesca en Rocal. Rocal, chaman Jopón, en Marín. Rocal é unha pedra que agroma, pequeniña, como a Marola da Coruña ou como o Cintolo de Fisterra, entre Escocia e Islandia. No medio da nada aparece esa illa, que Castroviejo chamabanlle la alucinante piedra. Era ali patrón de pesca, ganaba moitos cartos, pero en vez de fazer cartos con marea e comprar un chalé en Torrelodones ou en Torremolinos, como famos patróns, non, e comprou un barco pequeno e agora traballa no mar da Coruña. Ben, pois eu contaba que sufriu un apresamento. Entón leváronos a Galway, a Galway. Estaban ali, cando falan de apresamentos, pensamos rápidamente en cadeas, cárcere, latigazos, non? Vai a suizo e autopatrón,
Ele estaba ali 7 días, ese tempo, como relativamente próximo do tempo, pois pagábanlle tamén os soldos mariñeiros, estaban ali, unha cidade preciosa, Galway, moita música, moi feliz, e dice que no barco do lado había un rapaciño, así loiro, con un aro na orella, que subía, que baixaba, entraba, saía, e cando se daban 3 ou 4 días, achegouselle e díxolle: "Where are you from?" "Northwest from Spain." "Yes." "Pois fálame en galego, que eu son o fillo do churreiro de Muxía." Fillo do churreiro de Muxía. E ela acordoulle o famoso conto de Castelao, que todos que aprenderan na escola, que todos temos lido de cousas. Do mariñeiro que fala inglés, e do mariñeiro que fala francés, que se topa nun porto do norte, probablemente Antuerpe, porque di que era flamenco, o taberneiro, entón están tomando a bebedeira, e no medio dun vaso, dun grolo, o mariñeiro que fala inglés bota unha cantarea ali. Lanchiña que vas en vela, lanchiña que vas en vela, levas panos e refaixos para a miña Manuela. E daquela, o mariñeiro que fala francés bota o ajuru, o aturuxo, e cantera: lanchiña que vas en vela. E remate Castelao dicindo: e o taberneiro, flamenco de casta, caeulle unha baba pola meixela abaixo e canta no show: lanchiña que vas en vela. O taberneiro tamén era galego. Pois o mesmo conto, aí se fala esa Galiza do mar, extensa, cosmopolita. Este aquí, outro tema para que reflexionemos. Mirad que se fala moitas veces na literatura galega de superar o ruralismo, como unha tema. Que é o ruralismo? Cosmopolitas nós. Todos temos un avó que estivo en Cuba, ou un bisavó, ou un bisavó que estivo en Buenos Aires. Todos temos un familiar que anda polo mundo embarcado. Esa cuestión. E vas á xeración nos e descobres que para Otero Pedrallo, que para Amado Carballo, que para Castelao, un territorio literario tan importante como Ourense era Antuerpe, Amberes. Aí ese conto de Castelao, que vos acabo de narrar agora, ou pensade en Arredor de sí, de Otero Pedrallo. Ese con Adrián Solovio. O momento místico Adrián Solovio, que anda desafougado, que vai a Madrid, non se encontra, non entende a cultura española, que recorre toda Europa, e ven un momento de conversión, onde nace a propia xeración nos, Adrián Solovio, que é, pois, unha referencia do propio Otero Pedrallo. E onde é? En Antuerpe, en Amberes. E di que vai paseando na noite antuerpiana e escoita, no medio da néboa, cantar unha cantarea que ven dun barco. E que cantarea é? Lanchiña que vas en vela. Estaban obsesionados, Castelao, Otero Pedrallo, con esa peza. Hai moito que falar, hai moito que investigar. Que estamos facendo? Pero bueno, aí volvo ao churreiro de Muxía, non hai que despistarse. Claro, dame ese dato tan concreto. Somos fillo do churreiro de Muxía. Foi fácil, foi sinxelo, chamei a Muxía. Por favor, quen é o churreiro? Pois dame o teléfono do seu fillo. E dame o teléfono do seu fillo, Belarmino. Con tan boa sorte que Belarmino non estaba en Irlanda, estaba na Colonia facendo un cursinho da Xunta. Entrevisteime con ele e contoume que ele de novo foi emigrante con o seu pai a Londres, a aprender a beber o inglés, e despois andaba ao mar en unha arribada en Irlanda, tivera problema con o seu barco e se quedou en Irlanda. E levaba 20 anos pescando nos barcos irlandeses. Recorreu todos os portos do oeste, Dingle, Valentía, Equilibeis, Bantry, e dicía que estaba tan integrado que andaba nun barco de Galway e comentaba que o armador e o patrón dese barco de Galway era dali, entón metía moitas palabras en gaélico. Afortunadamente o gaélico está moi vivo nesa zona. Pero había un mariñeiro que era de Derry, do norte, entón falaba un inglés moi pechado. E a veces non se entendían entre eles. E Belarmino aí, pero que dixo? Que dixo? Arriba e tal. Ata iba dando, facendo a traducción, ata que se cansaba e decía: manda carallo. Bueno, en irlandés, pop mahón. Pop mahón é cambio cu. Debe de ser non lembras ese grupo de pobres, pícame cu. Pop mahón, manda carallo. Dous irlandeses no barco e ten que facer de intérprete un de Muxía. Maravilloso, fascinante. Historias próximas que temos dereito a coñecer. E claro, eu estaba totalmente fascinado con Belarmino, que por certo, el día que leva 20 anos en Irlanda, que agora quere marchar, quere cambiar de Ribeira, quere marchar a Alaska, ao Cangreso Real, a pesca extrema, pero xa é outro tema. Entón, quixen demostrar que sabía moito de Muxía, e iso vai Muxía, que bonita é, como estropearon, a Furna Muserana, a Pedra do Corvo, o Monte do Corpiño. Dixme, un momentinho, de Muxía é o meu pai, pero realmente son da Ponte do Porto. É da Ponte do Porto? Da Ponte do Porto é a miña muller, de Luca. Si, era o de quen é? É a neta de Inocencio. Ah, si, Inocencio, que tiña aquela taberna tan grande, que tiña un mostrador de mármore inmenso. Si, pois dixo meu grande, pois un familiar meu que chamaba un Jaravito, tivo unha competencia moi grande con Inocencio.
Tiñan un debate moi grande entre os dous na ponte. A ver, quen era dos dous na ponte do Porto que tiña a mellor dentadura. Estaban, tiña unha tensión. O Jaramito, que era pequecho, era carniceiro, o seu argumento era a forza. Erguía medio becerro cos dentes. Eso xa... E o argumento de Inocencio, o avó da miña compañeira, era a beleza, a habilidade. Quitaba todas as puntas das caixas de madeira cos dentes. Pero claro, a ponte do Porto non era Nova York. A tensión que había entre os dous era insoportable. E un día o Jaramito xa non puido máis, e entrou pola porta da taberna de Inocencio, que quería deixar as cousas claras no terreno de xogo do adversario. Entrou pola porta da taberna de Inocencio e dixo: oixe, Inocencio, se me dá gana, aí me llaman unha trincada cos dentes o mostrador. E dixo Inocencio: e mandarás. E mandoulle. A taberna está pechada, pero foi un metro de familia sobra, abrímola e veis o mostrador branquiño, limpinho como un coral, con ese anaco. Con cada se demostra, iso é que para saber das cousas do ponto do Porto hai que ir a Irlanda directamente. Medio mar! Medio mar! Medio mar! E ben, hai bancos saídos de todo o contexto e toda a condición, pero tamén hai música. Pois tedes aí ese papeliño. Non me estendo moito, que hora é que tamén? Non é certo. Non, entón, aí aparece de entrada unha cantarea de Terranova, de San Pere e Miquelón, porque o mar non ten cancelas, non fala de Irlanda, e aparecen os contos de Terranova por todas partes. San Pere e Miquelón, que unha illa pequechiña de dominio francés, que está ali a carón de Terranova, e era onde entraban os barcos galegos, porque era moi familiar. Porque San Jons era unha cidade de núcleos cosmopolita moi grande, eles non estaban tan ben. A parte de San Jons era onde paraba o Demo, que era a patrulleira, chamabanlle o Demo, un barco vermelho. Ben, pois ali nos anos 50, anos 60, entraron muitísimos barcos galegos. E esta canción alude a epopea de Periquete, que Periquete era o patrón de Fontán, de Sada, máis novo que mandou unha parella de barcos de bacalhau. Estaba moi enchufado, motivos familiares que agora non me dá conta. E claro, a tripulación dicía: este ferrou, encheron as adegas de peixes, eran as adegas, e foron ali en San Pere e Miquelón, foron ao baile de Estrella, que por certo, o baile de Estrella era unha discoteca na presa dos 60 que moito trataba de Sevilla, e tocaba acordeón Américo, que era francés de nación, pois se veía cantar todas as pezas enxerres, se veía tocar as rianxeiras, se veía tocar os 4 amigos mariñeiros, en San Pere e Miquelón. Entón empezaron a fazer unha festa, os mariñeiros totalmente emocionados, empezaron a fazer unha festa, pero claro, cando levas 5 ou 6 horas de festa, vas aburrido, non? Aburriste. Entón a festa derivou, no forma natural, nunha loita, así coas cadeiras polo aire, cos picos de vaqueiro, trovezando aí as mesas, tal. Entón a señora María chamou a policía, e como non sabía, ou para resumir, o que estaba acontecendo, berraba: España en guerra, España en guerra! Chegaron os xendarmes, eran dous franceses, viron a situación, as dúas tripulacións a hostia limpa, e decidiron acuartelarse. Cando xa quedaron sen folgos, pois acougaron, e o maquinista armoulle esa peza, anos 60, en Terranova ao seu patrón. Mirade, San Pere e Miquelón, noutra banda do mar, onde se creaba literatura popular en galego. E agora vou conto bonito, que o maquinista chamábase José Luis Blache. Aquí soa este apelido, non? Claro. De Bayona, que estuvo por Gran Sol e que tamén estuvo por Terranova. Preguntelle a Ricardo Blache, de Bayona, o famoso patrón do Océano Índico, se coñecía, coñecido grazas ás Olois, que, por certo, ahora foi un paréntese, e volvo ao comezo, o que se chama unha cura de humildade. Eso de non saber por onde andas, a mala educación. Hai moitos anos mandaronme ver unha programa no Instituto de Bayona. E antes era pola tarde, fun comer, de comer moi ben, como sempre, estaba así un poquinho xoviado demais, e claro, cheguei ali no Porto Deportivo, e xa o que se me ocorre dicir é que vos aquí en Bayona, do mar non sabedes nada, como moito o vosso pai terá un yate aí, e debe que es un rapaz e me di: cuidado, que o meu pai está pescando no Océano Índico atún cimarrón. Foi unha cura de humildade, Alex, que era fillo de campo, fillo do negro. Pois iso, este Ricardo Blache, pescando
no Océano Índico, o outro en Terranova. Comían xuntos na casa o día da festa, porque eran curmáns, e despois un traballaba un lado do mundo e outro no outro lado do mundo. Cosmopolitas somos nós, e temos dereito a compartilo e a coñecelo. E todo iso para adelantarnos na peza, na repichota. A primeira parte que la coñecina, por primeira vez que tena nun bar do Muro, que é o do Muro da Coruña, que chaman o Leonardo, e os primeiros versos que coñecín decían: Periquete, periquete, tes cabeza de león, quixeches tomar San Pierre, estilo Napoleón. É unha mistura entre canto homérico e corrido mexicano. E depois decía o propio Blache que non, que a letra era moito máis explícita, decía: Periquete, periquete, pedazo de mamalón, quixeches tomar San Pierre, estilo Napoleón. Pois imos ensayar o retroso, que creo que é o penúltimo parágrafo, non? Sí. E di así: Que fixeches, periquete, periquete, que fixeches, xa sabes, é maravilloso, pedazo de mamalón, quixeches tomar San Pierre, a estilo Napoleón. Outra vez. Que fixeches, periquete, periquete, que fixeches, pedazo de mamalón, quixeches tomar San Pierre, a estilo Napoleón. Coñeces a ver que estamos no Val Miñón. Somos un pouco de artistas. E que noutros lugares a xente así con un poquinho de timidez, pero outro día en Ribadeo foi o mesmo. Ribadeo tamén, no norte, é un lugar de cantareas profundas. Entón, en que non se ve esa letra, vos deixademos levar pola intuición. Efectivamente, está no norte, porque está claro que foi unha canción española adaptada, naqueles anos 50, xa por 60. E dicía así: O Bastiagueiro e o Riazor a facer consumo foron a San Pierre, e os tripulantes pediron permiso para saltar a terra despois de comer. Non te estás perdido. Así que cenaron, saltaron a terra, e para o Estrella foron a bailar. Que clase de baile facía esa xente, que hubo máis sopapos que o de os fans. Como empezou a cuestión, eu non lle podo decir, que yo dixa periquete, e tamén estaba aí, perrejaba periquete, a súa tripulación. Adelante, mis muchachos, si ganamos hay cerveza, pero ser perdemos no. Darle duro na cabeza, que lo foi de medo o que ali pasou. Aquelo parecía un combate naval, teléfonos segonios e as telefonías, e tamén o dixo a radio local. Agora todos fortes. Que fixeches, periquete, periquete, que fixeches, pedazo de mamalón, quixeches tomar San Pierre, a estilo Napoleón. Dentro de pouco se saben betanzos, na ciudade sada xo saberán, que andan dicindo que es moi mala besta, que non tes sentido nin formalidade. Veña forte. Que fixeches, periquete, periquete, que fixeches, pedazo de mamalón, quixeches tomar San Pierre, a estilo Napoleón. Eu creo que, sempre digo que isto é bonito, fermoso, claro. Unha peza que nace no ano 60 en galego, en San Pedro de Miquelón, outra banda do mar, que agora estamos compartindo, cantando e soñando, porque agora xa estou certo que San Pedro de Miquelón está na nosa xeografía emocional.
Esas dúas illas onde pararon tantos galegos e tantos portugueses. San Pedro Miquelón, o baile de Estrella, ao lado o bar do Pecarallos, os Telamares, que era o local da Pastoral Católica, que onde paraba o padre Caldeiradas, que facía unhas emisións de radio, por certo, nos anos 60, que comenzaban coa Alborada de Veiga, e que falaba galego. O sea, San Pedro Miquelón, pioneiros da radio en galego. E logo estaba o Baile do Monte, que para subir o Baile do Monte, a quen guiaba o autobús, a guagua, como decían eles, era a sobrinha de Al Capone. Sí, porque se foi na zona franca, no tempo da Lei Seca, ali estaban instalados. Música que nace popular en galego, que nace en San Pedro Miquelón nos anos 60 e nos anos 70, tamén, e 80. Estaba presentando e falando estas cousas en Corrubedo, dun patrón que lle chama Graña, que ten un corrido, e cantamos esta repichoca, e claro, en Corrubedo apareceu un rapaz de Trincherpe. Sei que o libro, en concreto, porque ten aquí un libro maravilloso, sois de Rosa García Orellán, que Rosa García Orellán é profesora na Universidade do País Vasco, naceu en Trincherpe, pero é filla de xente de Corrubedo. Ese vencello Corrubedo de Trincherpe e fixo un libro magnífico sobre San Pedro Miquelón. Aquí veñen fontes, por certo, se queres despois consultalo, do Baile de Estrella e todo o corpo. Pois ben, depois aparece un rapaz de Trincherpe, se sabedes, se alguén non o sabe, a carón de Donosti, esta ría de Pasajes, a ría de Pasaia, onde os galegos levaban a sentarnos nos anos 20, converteuse no famoso Predio Vermello do País Vasco, os que defenderon os montes de Aia, falaban castelao deles, os malleiros de Trincherpe, os leóns do norte, Trincherpe, onde están enterrados os meus avós, de Xeración Mourelle. Fui por ali, por ese porto galego do País Vasco, e preguntei, por favor, cal é a taberna máis bella, así, histórica, que hai en Trincherpe? Dixeronme, a taberna máis antigua de Trincherpe? A taberna máis antigua de Trincherpe? Coruña Taberna. Coruña Taberna. Claro, xa me di 5 palos, non sei. Son da Coruña, sempre ali esperando un aplauso pola porta, tal. Sí, pero antes non se chamaba así Coruña Taberna, de excepción. Todo como lle chamaba, se non chamaban Coruña Taberna, xa todo abocado e serve. Antes de ser Coruña Taberna, le dicían Corrubedo. Esa raíz do mal que temos que dizer. Entón, depois de botar esta cantarea, este rapaz de Trincherpe contoume outra canción de Terranova, que dicía o seguinte, en galego, en Trincherpe, esta música sabedla. A letra non, pero a música forma parte da nosa memoria emocional. Pode falar comigo a liña de baixo, que decía, non ven no papelín, pero da igual, porque esta é sinxela. Decía, íamos a Terranova, pum, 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 cuxiñeiro na cuxiña, pum, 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 facendo na caldeirada, oh, horror, falta o pimentón. Cantos contos de cantos barcos volveron a terra porque eran os pimentón. E continúa, e volvimos para a terra, pum, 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 o armador en riba muelle, que avería no motor, non, falta pimento. Pero en este caso tiña que ser o muro de Pink Floyd, tiña que ter relación directa co muro da Coruña. Así Pink Floyd tiñan o LSD para abrir a mente, nos temos o pimentón. Historias bonitas que temos que compartir. Pero, insisto, Galiza é esa pedra chantada no Atlántico que se estende por todos os mares. En Galiza é ese centro do mar. Entón, quería seguir compartindo con vos e falando da miña ribeira, o que vos dicía antes. Subimos ao alto da Torre de Hércules, nós non o sabemos, tratamos como nenos pequenos, os terrícolas, pero a xente do mar está vendo entre Sisargas e Cabo Prior, o Prioiro, o mar de María Antonia. Unha historia moi bonita. De sabedes, se queredes saber quen é esa María Antonia, que vi os contos do Mar de Irlanda. Non, vou contar. Porque é maravilloso. Nas cuestións de toponimia, talasonimia, que é tan difícil atopar as etimoloxías,
sabemos perfectamente quen era esta María Antonia. Contou un Carrillo, un patrón de Malpica. María Antonia era unha señora que tiña unha tenda aberta noite e día na Rúa do Coxo, que é unha rúa nos terminantes que mandar a Rúa con Flores, arriba do Peirao, do muro. Entón, ali entraban os mariñeiros, saían, era unha referencia para eles. E dicir que estamos en María Antonia era decir que estamos na casa. O sea, que é fermoso unha muller do barrio de Santa Lucía que lle deu nome a todo un mar. O mar de María Antonia, que está cheo de leiras, como os mares desta banda. O Carpancho, os Agarracidos, os Tosos de Leste, os Tosos de Vendaval, os Acentes, o Mar da Cota. Eso para o mariñeiro. Pero o percebeiro se está mirando con outros ollos. Claro, o percebeiro dentro alto da torre está vendo a praia de Senamaro, está vendo o gancho, o grelle, macallás, a area de concha, o altar, as soronguiñas, o morro baixo, o coído, o acoroado, o herminio, a furna do herminio, a perdiz, o ollo, a enseada do xogadoiro, o gueibouteiro, os coitelos de terra, os coitelos de mar, a furna dos touciños, o boi, a vaca, o becerro e o becerriño. Todo iso está diante de nós. E ninguén nos lo conta. E non hai dereito. Por que non rouban a maravilla, a eufonía neses nomes? É diferente dicir, estou aquí, enriba dunha pedra moi bonita, que estou enriba do gueibouteiro, en medio dunha cidade. Que interés hai en ocultar toda esa información tan maravillosa? Pois esa é a nosa dinámica. E unha vez, un conto que non me conto, tiña que fazer unha entrevista aos percebeiros. Entón, preguntei pola parte de Corne, pola parte de Cedeiros, que me quedaban de perto, podía ir a Burgas ou a Olla, pero en fin, as que me quedaban perto. E non querían falar comigo, os percebeiros están aburridos e que lles fan entrevistas sempre igual, a épica do mar, tal. Dixeme un rapaz da Agra do Orzán, que a Agra do Orzán é a Costa da Morte, trasladada a Coruña, e se me petías Parvo, e de Barizo, da lado de Malpica. Andan buscando percebeiros pola parte de lonxe, e ao lado da tua casa hai un bar onde paran percebeiros dende hai décadas. Efectivamente, é un parvo redondo, ali na Rúa da Torre, onde vivo eu, e tiro o Bartolín, ali estaban os percebeiros todos que traballan na Torre de Hércules. Le dicimos un sabio do mar, o señor que lle chaman Milucho Mariñas, que non hai pouco, que se coñecía, era un sabio redondo, coñecía todas as pedras de Percebe, dende Avilés a Corrubelo. E coñecía tamén a dos rapaces novos, que ao comezo non querían falar, logo se falaron demais. Claro, dicía que estaban mirando Percebes nunha pedra que lle chaman a Rabaleira, que se ides por lá pola Coruña, está a Torre, está a Pinso de Puntermiña, e por fora de Puntermiña hai unha illa pequena que lle chaman a Rabaleira. Están vindo Percebes en veda, cando non se podía. Nunha situación alegal, non temos en consideracións morales. Imos ao conto. E había unha piña de Percebes preciosa, lindísima, feitinha, estaban aí, coa ferrada, dándolle. E pasa o helicóptero por arriba deles. Se colleron medo, se mi madriña o helicóptero da Comandancia de Marinas, se nos viron, estamos en veda, vemos con unha multa, hai que marchar. Estaban marchando, pero claro, a piña era tan fermosa, tan gorentosa, que traballan un pouco máis e se queren de levar. E volve a pasar o helicóptero por arriba deles. Nada neno, imos ao caldeo, hoxe acabamos a cadea, temos que marchar, e se están marchando, dai un toque que levamos, dai un toque, que dando ya ese último toque coa ferrada, e volve o helicóptero, pero esta vez xa parou arriba deles, situouse nesa vertical, peiteando esas cadellas. Estaban estarrecidos de medo, tiraron un pouco, seguían correndo para arriba, e cando chegaron arriba, viron a realidade. Era o helicóptero da Volta Ciclista a España. Claro, a imaxe tan pintoresca para o rizador que sería, non sei, de donde fora, pero esos perceberos aí. Entraron no bar de Paransepe, no Tolín, eses bares de antes que tiñan a televisión arriba da porta, e conforme entran pola porta, xa lles dixeron os amigos, que guapos saíste da televisión. Eu creo que é un símbolo desa realidade que temos diante de nós, que se me dieron na conta, somos uns pequenos e invisibles, e temos dereito a coñecer as maravillas do Val Miñor e a coñecer vos tamén as maravillas daquelas marillas do norte. Entón, hai unha mariscadora da Ría do Burgo, a compañera Teresa Ramiro, fixolle un poema a esa pedra da Rabaleira. Telo aí, non? O papelillo, é o segundo. E ten un retrouso moi sinxelo, para cantarmos todos. Coiteladas de vida, coiteladas de sal. Coiteladas de vida, coiteladas de sal. Coiteladas de vida, coiteladas de sal. A ver todos. Coiteladas de
coreografía para situarnos. Como é que temos a Fernanda na man e estamos traballando na piña do terceiro. Temos así, coitela como este. Casi que ensayamos. Vendaría, 1, 2, 3, coitela Sevilla, coitela Cesa, coitela Sevilla, coitela Cesa, sobre a pedra da caballeira deslizan seus sonhos os percebeiros, sombras dunha esperanza que se quebra como a onda na crista do rochego. Coitela Sevilla, coitela Cesa, coreografía, coitela Sevilla, coitela Cesa, caballeira que espera que le soncarme sobre vento inverso no mesmo mar, sobre o teu ventre fecundo brincar, enchendo de vida o peso dos olhos. Coitela Sevilla, coitela Cesa, coitela Sevilla, coitela Cesa, con sorrisos de espuma, momento con furia, sedentos de sombras de cantigas, vestido de lágrima, un berro amargo. Omarosa rola, probando de esa vida. Coitela Sevilla, coitela Cesa, coitela Sevilla, coitela Cesa, coitela Sevilla, coitela Cesa, coitela Sevilla, coitela Cesa. No mar crecerán sempre os rosas. Pero non se trata tampouco de contar o libro todo, se trata de que me contedes vos, de que apañen tamén historias bonitas, xa en plan conclusión, outra cantaré, máis festiva, porque unha cousa que me prestou moito de cando fixemos un dato sobre o libro en Malpica, unha rapaza, Celina, que vai traer no Foro de Vigo, que ali, é un libro moi alegre, e foi unha cousa que me deu moito solás, un libro sobre o mar, que chega alegría, é algo de música, que non sexa só textura e naufraxos e dramas. Entón, pode falar de Terra Nova e de Gran Sol, unha travesía máis modesta, que chegou da miña ribeira, que fala unha canción de carnaval, que fala desa travesía en vapor da Coruña a Ferrol, que a altura da Marola sabedes o que pasaba. Chegamos máis maior e empezamos problemas estomacais. Non quededes na parte escatolóxica, porque si, vai ser moi escatolóxico, xo adianto, quedade nesa relación entre as dúas ribeiras. E digo unha frase, e este coro miñorano, repito, e logo cantamos todo despois do ensaio. Saímos da Coruña con rumbo a Ferrole. Saímos da Coruña con rumbo a Ferrole. Esta é sen rede, non ven o papel. Aquí arriscamos todos, a por todas, non? Acontece moi poucas veces. E cando hai un público realmente artista. Saímos da Coruña con rumbo a Ferrol. Saímos da Coruña con rumbo a Ferrol. E o pasar pola Marola sucedeu non lo piore. E o pasar pola Marola sucedeu non lo piore. Comenzaron las tripas a brincar
como as cabras. Descolonizaron nuestras tripas, saben que arden como as cabras. Momento duro. O tío se vomitoulle a unha vella pola cara. O tío se vomitoulle a unha vella pola cara. As palmas. Chamoulle porco, maleducado, e mira comerse en Castelfano. Ese non chega, pronto vapore, imos directos ao Cafarrone. Chamoulle porco, maleducado, e mira comerse en Castelfano. Ese non chega, pronto vapore, imos directos ao Cafarrone. Para a xente máis nova, o Cafarrone non é o que parece. É peor, era o nome do cuartelillo, o do calabozo, era o Cafarrone. Saímos da Coruña con rumbo a Ferrol. Pasamos la Carola, comenzamos con las primas a brincar de cascadas. Comenzamos las primas a brincar de cascadas. O Dios a Jovitoria, una bella por la cara. O Dios a Jovitoria, una bella por la cara. Las palmas, echamos de curso. E agora temos o debate, non? Vamos a dar uns libros que temos ya atrasados en vender, regalamos para esa hora sin verte. Normalmente hai preguntas, pero como quedou todo clarísimo, imos a facer un regalo en carne, en falando con este hombre, se chama Xulián, resulta que conoceu a Manolito Pescador. De carreira. No, este de Coia. Ah, eu tomo Manolito Pescador. Bueno, e como sei que vas a facer fixeches contos da Coruña, fixeches o Fumareo, facer os contos máis de Irlanda, seguro que vai facer os contos do mar de Terranova. Es que ese libro tardará un par de anos, pero parado. Entón, imos a presentar un home que empezou en Terranova con 17 anos, está aquí e faz unha entrevista como ti queiras. Vai a valerche por libros, tens que poñer no libro, que sea... Non, teño que facer o libro. Tens que facer o libro e realmente vai nacer no Valmiñor, no mellor porto de patrón de pesca do mundo, que é Panxón, non Baiola. Manolito, sentamos un momento. Vamos. Es cosante. Bueno, sí, non me parto. Mira, dime. Antes de nada, enhoraboa, porque a túa exposición eu penso que teño moi pouco que añadir ao que dixeches ti. Eu recorrín, me estaba lembrando de todos estes momentos vos do ritual da estrella, cando subíamos a jatas e baixábamos esquiando, porque era así, subíamos ben e baixábamos como baixábamos. Me acordo de que entrábamos en Saint-Pierre, porque hai que, para a xente que non conozca, Saint-Pierre e Miquelón é un archipiélago, non? Composto de 4 islas. Sempre o puerto máis importante era Saint-Pierre, onde había unhas 3.000 ou 4.000 personas en aquela época. Estou falando do ano 67.
eu acabara o bachiller superior coa Rebanda e me embarquei como mariñeiro no Virxen da Barca e Virxen de Lodai. De que compañía? De Hermanos Rodríguez de Porrubedo, era precisamente. E estaba lembrando porque toda a xente de Trinxerpe, de Pasases, era xente de Santa Uxía de Ribeira e de Porrarí, non? E o armador precisamente era de Porrubedo e todos os grandes abridores de peixe de Terranova e tal precisamente eran da zona de Ferrol. Por que? Porque tiñan Mugar do Ferrol, porque tiñan os antecedentes da Pisbe e da Pesla, que eran os barcos, os bous que antes das parellas habían ido ali. Bueno, xa che digo, eu teño pouco que añadir. No, pero beneficio sopa de caldeiradas? Non sei máis. Joder, como que non? A ver, por favor, sopa de caldeiradas, de Raimundo. Claro, home, as caldeiradas do pai de Raimundo e do pai Joseba. Joseba Olavide, que nos estivo antes dele. Sí, e do consinatrario de Lourido. Non coñecía. Que aquel era, o sea, ese sí que non había pimentón, non había caldeirada. Seguramente. Bueno, me acordo de todo isto, estuve recordando porque eu empecé en Terranova, pero nos últimos anos como capitán foi en Sudáfrica, non? Na zona de Angola, suroeste de África e Namibia, actualmente Namibia, e depois, bueno, nas Malvinas e en Argentina. O sea que es un mundo todo, claro, que no, pero alén de capetón. De verdad, sí, de capetón, efectivamente. Estuveches en Namibia tamén? En Namibia moitos anos. En Valvisbay? En Valvisbay, teño grandes amigos ali, pois Luis Bastos é como un pai para mí. Todos os anos, ou cada 2 anos, con miña familia, o ano pasado precisamente, estuve con meus fillos ali, e todos os anos vamos ali a Namibia a pasar unha temporada con eles. Porque a mí me parece eso importante, que estes nomes que para os de terra son descoñecidos, para vos son unha geografía natural. Valvisbay, Capetón, que falamos non das Malvinas, San Pedro e Miquelón, Valvisbay, que estaba na discoteca do Portugués, ou... Non na taxa. Eu tocaba, antes de embarcar, na época que era do Gloriosa, dos Beatles, facíamos grupos musicales, non? Entón, cada tal, pois eu participei, era a batería dun grupo, dos Yacos, que era Colla ao revés. Wow. En aquela época, co amigo Xulián, que estaba por ali con nós tamén, que era un gran amigo e compañeiro, pois eso, tiñamos un grupo, Bernardo Sosero, cantante este que seguro que lo conocedes, era precisamente o guitarra rítmico que tiñamos no grupo, no consumo. Pero Bernardo Sosero era de Bouzas. De Bouzas, sí, pero nosotros somos de Colla, o sea, que había rivalidad entre Colla e Bouzas, llevábamos ben, non andábamos socios como nos decían. Sí. No, estaba falando que en Valvisbay había unha discoteca, creo que existe, que é a discoteca do Portugués, que chama Guanadú, pero xa non a coñeches, sí. No, bueno, eu conocimos na taxa, o que pasa que en Golisei, xa che digo, como cada vez que entrábamos un puerto, a min xa me estaban esperando, inda que era capitán, xa con 24 ou 25 anos, xa me estaban esperando os donos da taxa para que fora a tocar a batería ou a guitarra ou a... Unha taxa, chamamos? Non, na taxa, era o puticlo que había ali, o puticlo que había en varios, non? Despois, bueno, nos hoteles, pues todos, donde había unha cena, pues todos os capitáns, normalmente cada 35 o 40 días íbamos ali a Puerto, pues íbamos, nos sentábamos todos, cenábamos e tal, e despois facíamos o folclórico. E non hai máis cancións do mar, que seguro que sabes máis. No, non sabemos, non, pero mira, de verdad... Era dos Beatles, eu sei, pero... Non Beatles, eran as rianseiras, eran nenas de Camariñas, todo iso. O sea, que unha vez que tes 4 copas, pues, tanto. Era como acabamos todos, claro. Sobre estrellas, que temos un protagonista directo. E unha estrella? Sí, que había, a veces dime que chamaban tamén que o dono era un buzo que había ali. No, bueno, era un buzo, sí, pero depois había outro que era boxeador, que era o que estaba liado con María. Con María, claro. Sí. Unha vez que subíamos todos para ali, entón empezaba a salir a tocar, facías a festa de rigor e tal, as 4 ou 5 da mañana, porque aquelo non se podía considerar un puticlub, porque as mulleres ali nos querían muchísimo os españoles. O sea, que era que... Era certo, non? Iso conta primeiro Rosa García Orellano nese libro, que claro, que efectivamente, que era unha relación especial, sí, había posición, claro, pero era
que sabían cando entraban as parejas de arribada ou tal, que nos iban a esperar a... E que vos lavaban a roupa, e o clima desa historia, que tamén aparece no libro, foi que esta restauración leñán, cando fixo o libro, foi ali a Canadá, e entón estuvo unha entrevista televisiva cunha antiga prostituta, unha señora maior. E no descanso da entrevista, pois dixo a señora maior, dixo, vou mexar. E dixo ela, pero entón vostede sabe falar galego? Claro, vivíamos deles. Non había un precio non había un precio de prostitución ni nada, o sea, ti simplemente tiñas unha relación con unha muller daquelas que se querían como un neno. En meu caso, eu tiña 17 anos, para mí eran todas a mamasiña onde poñas a cabeza no peito dela, non? Pero era cariño, sí, era cariño, e depois cando marchabas para o mar, ou lle traías peixe ou lle traías algún regalo de España, non? Sobre todo cando íbamos cargados de aquí, cando salíamos de pasases de San Pedro, que donde tiñamos a base, e chegábamos, comprábamos cousas para as mulleres, para as amigas, non? E dicíame, tú non sabes moi vencillado, coñeces un grupo que se chama Luarna Lubri, verdade? Bueno, pois Xulio Varela, de que ele está descubrindo ahora coa música, as geografías das que lle falaba o seu pai, mas o seu avó, que andaban a mar. Entón, falaba de Venezuela, pois estou en Venezuela, falan de Xapón, te de Xapón, e falan de Canadá. E por eso, de Canadá, e dicía que cando chegamos compañeros en Canadá, estaban todos, pois eso, fascinados, pero o que buscaba era o olor do xabón Lifebois, que era o xabón que traían os homens de Terranova. Xa te pedían un tipo de pastillas, un tipo de... unhas cousas, tal. Había quen iba cargado de bragas rojas. Porque era un detallón, non? Non, e aparte de eso, o sostén, joder, pero tienes que saber o tamaño, ya... Non era a misma, se decía talla número tal ou tal. E dicía que en Mugardo sabíase Ares, Gallales, cada vez viñan os homens de Terranova, porque estaba todo Ares de bebedeira, porque claro, cuidaban a todo o mundo, e porque todo Ares olía a xabón Lifebois, porque traían de Terranova. Esta cando esteve que salir por Xapier e Miquelón? Ali en Terranova estuve, cando empezaba a estudiar, estaba facendo os días de mar, estuve en dúas campañas e depois unha campaña en Australia, en Groenlandia, en Gotá. Estuvemos ali en Gotá con unha avería. E depois xa empecé a navegar por la zona de Sudáfrica, Namibia, Angola e tal. E onde entraches en San Jones? En San Jones entré, en Halifax tamén entré. Pero que falábamos? Como era a vida? A diferencia... Había unha diferencia enorme. San Pierre era un barrio, San Pierre eran 50 casas ali, non máis. Sin embargo, San Jones era unha gran capital, ali nos perdíamos, xa non había familiaridade esta que había en San Pierre, claro. Ni tampouco como San Miquelón, porque hai que discernir o que é San Pierre. O sea, lle chamaba San Pierre e Miquelón, pero Miquelón era unha isla que prácticamente non tiña, en aquela época non tiña ningún habitante. E falando de Raimundo, o de Caldeiradas, dicen que naqueles anos 60, nos Estela Maris, os Calamares, que era un local da Pastoral Católica, que iba a salir tamén a ter un poquinho de club, falar e tal, que tamén pola radio daban os resultados dos partidos. E cada vez malas comunicacións, se non tiñan que inventalos. Non acertaban, sempre que queríamos ter alguna información, chamábamos a San Pierre Radio e ali nos informaban de todo. Nos poñían en contacto co signatario, con Ourido, co padre Joseba, e depois estaba a famosa Chata. Oiches falar de Chata, era unha muller guapísima. Xo digo porque fai pouco mencionaches a unha muller de ollos verdes e lle dixeron, non sei como acabou a coña, non sei como acabou a cosa, pero xe digo que a Chata era unha muller guapísima, o sea, non tiña que desmerecer a unha Mismundo calquera, non? Aquel era o capitán solamente, claro. A Chata e a Muda. Bueno, había un montón de motes de cara de ali, ¿no? Pero bueno, o sea, dígoche que... Pero eran los más familiares. Era, así como pasases, era a quinta provincia galega, San Pierre era a sexta. E a pena que non se ten volto, non? Nada aí meteu moito a man, non? Depois lle concederon as 200 millas náuticas, como aguas jurisdiccionales e todo iso, esa San Pierre perdeu moito poder adquisitivo en cuestión de pesca, pero bueno, depois intentaron poñer piscifactorías e fixeron grandes cosas. Pero nas lembranzas a xente de San Pierre é un cariño moi especial por vos. Sí, moitísimo. Pero nunca se fixo... Pero sabían elas cando íbamos a entrar, joder, o sea que xa nos estaban aguardando no muelle.
sabían cando que pareza iba a entrar, coño, de mañán que entra, o cabo camino, vale? Pasó mañán o barca de Olodairo, para outro o pesca de Berbés 4, o pesca de Berbés 5. Esas estaban, porque despois non estaban contigo solo, claro. Cada vez que entraba unha parella, había cambio de parella. É normal, é así. Bueno, sí, nos estamos centrando muchísimo en San Pierre, ¿no? Pero, bueno, eu quería... Unha cosa de San Pierre, concreto, para ver algo meu rollo. No libro falo de Casal, que era un señor de Colla, era maquinista, que andaba na Casa Mar, e que pintou, era un pintor que traballaba nos barcos, pintaba nos barcos. Non tiene mucho se coñecer, vale, que iso non coñeceu máis polo retrato. E este señor Casal pintaba nos barcos de Terranova. E este señor chegou a fazer unha exposición en San Pierre e Miquelón. Pero ainda non fixo correr unha exposición en Vigo. De feito, decía a familia que tiña unha foto asinada do bispo de San Pierre e Miquelón felicitando pola exposición. O se canta creatividade, canta... Sí, bueno, es que había moita afinidade, sabes? Cando faltaban cousas ali en San Pierre de Miquelón, unha cousa curiosísima, que nos cada vez que chegábamos a terra íbamos a comprar os tancos de polo, porque o armador non nos poñía tancos de polo a bordo, ¿no? Claro. Entón íbamos a comprar a carne, que era moi barata, era o primeiro que facíamos, íbamos ao supermarket de ali o supermarket, era a tenda de rigor, e comprábamos ali a carne e os tancos de polo, cada un traía a bordo. Que outra cousa, non? Que, por exemplo, estamos falando da vida de San Pierre, pero en realidad non estamos falando do serio que era a vida do mariñeiro no mar. Eso sí que era durísimo, porque eran barcos que estaban descubertos, non estaban cubertos, non tiñamos calefacción, tiñamos un costado de estribor solamente cerrado, estábamos traballando día e noite con agua hasta rodillas, porque agua pasaba polos trancaniles. Eu era un rapaz de 17 anos e traballaba na tina. A tina era o depósito onde caían os bacalaos. Claro, si se caía un bacalao de 14 ou 15 kilos... 14 ou 15 kilos. 14 ou 15 kilos aberto, aberto, sabes, o que vemos ahora bacalao salado, non? Como lle meteras a galla e intentara levantalo, ao final iba así a tina, o bacalao quedaba na tina. O sea que depois as condicións que se traballaban con unhas temperaturas extremas, que é onde quería eu poñer un punto, de aparte do ben que pasábamos en terra, Oye, pero despois teníamos un punto de... que un traballo extremo. Claro, joder, un traballo durísimo. E que era con temperaturas de 15-20 grados baixo cero, tiñas que largar a 5 ou 6 da mañán e se levantaban as 2 da mañán para ir a picar os estáis e as pastecas e todo iso, sí, para poder traballar. Bueno, pero aparte de eso, despois de enterro pasábamos de puta madre, o sea, Pero en todo caso, que é un mundo que temos que... O que pasa é que a xente do mar pensades que os nosos terrícolas que non nos van a interesar estas cousas. Pois non as contades. Esa frase das cousas do mar non porque, mira, eu penso que a xente de mar somos demasiado calados, demasiado silenciosos. A Galicia, estabas falando aquí de que efectivamente Galicia ten un montón de kilómetros de costa e tal, pero somos tan nosos os galegos, somos tan nosos que nos dá vergonza incluso contar as nosas miserias. Eu non sei, me parece que estou inspirado e non tomei ninguna copa. Pero é certo, chega un momento que danche ganas de chorar, pero non eres capaz de chorar diante da xente, entendes? E cando un home porque está mal, non sei, quere expresarse, quere falar diante do mar, non lle pode gritar mal, porque o mar non se vai a contestar. Daste conta? Claro. O mar non se vai a sudar. O mar, onte, Xosé, comentabas eu que me preguntaxe se algunha vez tuera medo. Eu che dixen que sí, pero non é medo, é respeto. O mar, entendes, é outra cousa. É unha forma de inexpresividade que vai contigo mismo. Tanto é así que, mira, toda a xente do mar, non sei por que carallo é, pero parecemos unhos egocentristas. Eu, por exemplo, a mí gusta estar na casa, depois de estar no mar tanto tempo solo, entendes? Sobre todo co posto de capitán, que eu de capitán con 24 anos, me retei do mar, fíxeme terrícola con 40, pero quero dicirse que o mar é tan serio que che chega a anular, chégate a decir, como estás mellor e máis feliz, estando... Sí, pero está o teu mundo, con tus emocións.
máis. Pero en Portugal, creo que está en Pontelima, o barco, o buque hospital da frota blanca, En Viana. perdón, o Xil Vicente, Xileanes. Está ali e é un barco referencial para todos, e todos os visitados estamos fascinados. O que me estades contando vos do Bernardo Alfajeme, non? Que o va poñendo unha rotor. Pero salvou moita xente un pouco. Claro, por eso. Pero a frota portuguesa contaba el once que tamén a xente... Que como os portugueses reivindican toda esa... E o gran atractivo, ademais, desa localidade, ese barco. Aquí nada, ahora que vamos a poñer unha rotonda, dicíades vos, non? A ver, temos que poñer un pouco de valor, porque é o vosso traballo, o vosso esforzo, e a vosa vida tamén é a nosa vida. Porque estas cidades foron para arriba gracias ao mar. E se non o sabemos ben, o reivindicamos, pois mira, como nos vai. O que pasa é que sempre estuvimos de espaldas ao mar. O de abrir Vigo ao mar foi unha utopía, un canto a seleccións e nada máis, porque o que estamos facendo, e o comentábamos onte, fixemos aí un congreso de unha merda aí na avenida de Orillamar, onde nos deixan ver o mar desde a avenida das Camelias. Fixemos un edificio da Xunta de Galicia no tal, onde non se pode ver o náutico. Fixemos un túnel onde todos os anos hai inundacións, porque o agua do mar non pode pasar para adentro, nin ten circulación. O sea, temos unha cantidad de cousas tan horribles, tan horrendas, que non sei a onde... Cando Vigo é unha referencia en todos os mares do mundo. Claro. Vigo, na industria do mar, é a clave, é a pedra angular. Sin embargo, queremos traer a Mané, queremos traer a un montón de arquitectos para que desfagan máis o que temos aquí. É que é certo. E falanos do contraste, pasar esas aguas de frío de Terranova cando fuches a... Espera, antes esa pregunta, porque él estivo tres mares en Terranova, voltou todavía hasta que veu para a terra como, bueno, unha empresa de congelados, con 40 anos, pero votou nese intermedio, votou 12 días, unha maré de 12 días, no Gran Sol. Eso é infrahumano, eso non quero ni mencionarlo. Mira, ti falaste do Gran Sol, da Cona da Bella, do Roncal, da zona do norte, de un montón de pasadizos, de tal. Eso, e hoxe en día, podo denunciar tranquilamente que as condicións de traballo no Gran Sol son inhumanas, por a climatoloxía, por as condicións de habitabilidade a bordo, pero por todo. Eu fun aí 12 días, fun porque estaba no impas de que cando iba a empezar o curso de capital de pesca, sí, bueno, cando era un momento que tal. E resulta que me dixeron, coño, está aí o Mar do Sur, un barco de casamar, está aí o Mar do Sur e tal, e necesita un timonel. E dixen, bueno, pues como teño 20 días, pues vou eu que caralho. Bueno, tuve que comprar a colchoneta. Esto xa foi con 19 anos, o sea, que esto estou che falando de anos 69, casi 70, antes de ir a México. Tuve que comprar a colchoneta, tuve que comprar a roupa de aguas. E fun ao mar, precisamente porque meu pai traballou na casa mar, e en ese barco, no barco que era, xa te podes imaginar, un tío co bachiller superior terminado, a rivalidade preparada, que non pudo estudiar unha carreira porque os pais non tiñan medios económicos, e dice, coño, pois vou ao mar no barco que foi meu pai e deixou aí toda a súa saúde e me deu a min de comer a miña nai e a miña. E fun, e o pasei fatal. Deronme ganas de tirarme pola borda, porque as condicións aí son infrahumanas, son ranchos de 8 personas, uns asignados encima de outro, e vamos, o sea, non lle do sexo a nadie. Non volvín porque xa continuei con meus estudios, pero todo eso bonito que poñen aí, hai que vivirlo aí, mamalo, porque a min, eu conocín Castleton-Ber, conocín Bantry, conocín Galway, porque cando me quedei en terra, cando me fixen terrícola, estuve como inspector dos barcos de Iranova. Entón, conheciches a Mr. Juan e a Coronel. Todo, Dios, joder. En Galway estuve que... Claro, e a Mesterimo. Por eso, todos estos de aí. Pero dicía Blache, o que fixo canción esta de Periquete, que fixeches, Periquete dicía que o que dixiste, que Gran Sol... Eso das hostias, ¿no? Sí, dicía que sí, esa das hostias. Pero bueno, non había hostias, sempre. Normalmente salíamos a hostias de aí unos con otros, pero era por facer, claro. Pero dice que Gran Sol... Por el mismo barco salíamos a las 5 de la mañana, todos cocidos. De festa. Que Gran Sol era que poñía unha cancela e que non subise ningún barco. Dicía, claro, que era algo terrible. Pois
Pois estes personaxes moi coñecidos da flota, Don Cornelio, ali en Castletón, que é o xefe de todo. Que é o xefe de todo. Sí, igual, eu estuve ali. Coñece que sabe Nardete, en Castletón. No, eu que estuve con Johnny Murphy, dali de tal, porque era o que levaba a factoría de Pescanova, non? Eu en aquela época estaba traballando para Pescanova como inspector. En que ano sería? Isto foi, pois mira, no 96, 97. Porque en Castletón falaban de Bernabé, o Bernadette, que era unha rapaza que puxo un café ali, onde falaban todos os galegos que aprendeu a falar galego. Últimamente se falaba galego. Pero vamos a ver, mira, en Soweto, tú vas a Soweto, a Sudáfrica, a Guanamibia, al barrio de los negros, o al barrio de los mulatos, e calquer negra se fala en galego, máis que en inglés. Pero a noite, sí, pero todos. Pero non se falan de calquera forma, se falan galego, porque na época de cumbre de Namibia, de Sudáfrica e todo eso, éramos casi 5.000 personas ali, galegos, traballando ali, O sea que toda esa xente, ao final aprende galego, non se non sabíamos inglés. E que de nosotros, Marco, que tú sabes fascinante, as Malvinas, como é? As Malvinas eso é un canto de aparte. As Malvinas, normalmente en Malvinas non se... Eu inaugurei o Estai, foi o barco este que apresou a Nafo, non? A guerra do flotante. Sí, era un patrón de aquí, depois foi un capitán de pesca que me relevou a mí, que era un tal Serapín, que era de aquí de Gondomar. Eu inaugurei o Estai, estuve 4 anos co Estai hasta que o mandaron para Nafo, pero máis ou menos eu xa tiña pensado convertirme en un terrestre máis, non? Entonces, pois... non sei... Falamos de Malvinas. De Malvinas, bueno, efectivamente, nas Malvinas ibas a por Stalin, pero estabas na bahía, o único que desembarcaba a terra tal, iba eu a comer a casa do consignatario ou a casa do capitán do porto con as autoridades, pero solamente iba o capitán. A xente estaba a bordo, transbordaba a frigoríficos rusos e nos daban de gasoil ou gasoil, non, nos daban ali en Bahía, o sea que non había nada. E canto duraban esas mareas? Esas mareas duraban, por exemplo, no Estai, cando que estabas cargado, facías unha descarga ao Estai, cargábamos 2.000 toneladas de calamar, 1.600 e pico de merluza, e estábamos a mellor 4 ou 5 meses, ou a veces 3 meses. 4 ou 5 meses. Pero bueno, eu teño estado 7 meses na mar, Sí? O sea, 7 meses sin vir a casa, sin conocer os fillos. Eu a veces me marchaba sempre, gracias a Dios, marchaba de casa, co fillo recién nacido, e cando chegaba xa tiña casi un ano. Era o que había. Señor. Pero ben. Pero fuches inteligente, quixetes ser terrícola. Sí, no, eu propuse a meta de aos 40 anos tiña que deixarlo para poder vivir un pouco, e depois, bueno, o sea... E logo volvo a falar de que son condicións durísimas, porque xa perdimos nunha base, que estás 24 horas no teu posto de traballo. Cando estás nun barco que... Son 24 horas, es que estar todo E a perder aí para arriba, non? Tamén, pois eso, as tuas vivencias e o teu coñecimento do mundo que tens é un patrimonio para... Mira, eu podo decirte, Suso, vou che dicir unha cousa, e vou decir a todos. Tan pronto sales de Vigo, por exemplo, sales de Vigo, chegas as CIES, colles Sigueiro e tal, arrumbas para As Palmas, que é a primeira asignatura, a primeira parada que temos, aí faz combustible e tal, e bueno, te cruzas polo pasillo con a xente, coño, que tal, veceño, como tua familia de puta madre, non? Vale, pasamos das Palmas para o sur, entre As Palmas e Cabo Verde, o cuarto día, que tal, veceño, como estás? A familia xa non se preguntan por ela. Pasas Cabo Verde, Guinea Conakry, donde por desgracia está o chollo do ébola e todo isto, está chegando ao Ecuador, pasas a festa do Ecuador, porque hai unha celebración a bordo, non? Como é? A festa do Ecuador, pois os novatos, os que nunca pasaron ao Ecuador, os mollas, lle poñen a petaca na cama, lle fan o que se fai con os becarios, non? Sí. E bueno, aí xa vas saludando a xente, pero tal. Empezas a traballar, chegas á zona de Angola, chegas ao 19, empezas a traballar aí, e xa os saludos e buenos días. Chegas aos 15 días ou 20 días de estar na pesca, empezas a saludar a xente e de que buenos días, xa non, hai algúns que nin se saludan. Cando levas 2 meses de mar,
Que buenos días, oye, non me toques, me cago no carallo. Debe ser que fallou o cociñeiro. No, porque o cociñeiro cojonudo hasta que pasan 2 meses tamén, porque despois resulta que o cociñeiro non lle bota pimentón ou boca sal. Entón o cociñeiro se van contra ele. Entón empeza a revolucionarse todo eso. Imagínate ti, ter a 46 bucaneros ali, porque somos todos bucaneros. Claro, cando chegan os 5 ou 6 meses de mar, aquilo é moitas veces insoportable. Entón, cal é o papel noso? Tens que facer de cura, de psicólogo, eu era aumento de pago, o primeiro oficial era o de cabecera. Entón, cando había un problema gordo, chamabas a Apóstolo del Rei por la estación de Aragoya, mira, entón, se non atendía o capitán, eu lle daba unha aspirina, igual que o primeiro oficial, pero como lle daba que eu, era máis aquel, o sea que era un mundo. Ollo, pero de todas formas é unha xente xusta, foi unha xente honrada, unha xente caballerosa, unha xente amigo dos amigos, e se había algún problema a bordo, eles eran os primeiros en... Eu vou dicir a tua cultura, porque eu falamos tanto que nos falan de cosmopolitismo, a tua xeografía de traballo é de medio mundo. Coñeces medio mundo, e non é esa visión do mundo que nos dá a televisión, non? A realidade, o esforzo. É un patrimonio maravilloso, que te vai a acompañar sempre, evidentemente. Sí, pues eso es lo que... Conte para rematar a tua inauguración, cando foches de capitán con 24 anos, estabas pegado 29... No, efectivamente, mira. Aí sin casa de marinero. Que a contei na casa de... Pero bueno, cando a mí deronme, eu empecé como capitán con 24 anos, recién casados. Bueno, recién casados, non estuve un ano na casa, e, bueno, esta me deron o posto de capitán con 24 anos. Entonces, os mariñeiros éramos 36 personas a bordo, máis ou menos. E o máis joven era eu, o capitán, claro. O máis mozo, o capitán. Sí, pero con diferencia, vai. Resulta que chegamos a Sudáfrica, empezamos a larga o primer día, nada, 200 kilos de merluza. Os barcos 3 toneladas, 4 toneladas. O segundo día, 400 kilos, hostia, a xente animada, este de aquí nos vou a botar a ruina, mandan a mi niños pa aquí, este rapaciño onde vai, non sei que, non sei quanto. Bueno, resulta que levamos 15 días sano caladoiro, e o armador me decía, coño, a ver, Manuelito, que pasa aí? Ti andas mal porque os barcos están pescando e ti non pesca nada. E dixo, joder, pues non sei que carallo pasa, que Paulino, porque non... E dixo, bueno, pues nada, coño un día, estábamos no 24 o paralelo, non? E había unha zona casi na fronteira con Sudáfrica, no Orange River, que era a fronteira tal, que era o grado 29, e había que navegar 4 días con un temporal de 1000 pares de cojones, e o barco cabeceando e rompendo quilla. Bueno, chegamos ali e empezamos a pescar a hostia. Así como aos 15 días que non pescábamos nada, a xente decía, este rapaseño, non sei que, non sei... E empezamos a pescar moitísimo, este home nos quere matar... E decía, pero a ver, que carallo queredes? Pescando? Ahora nos vamos ao puerto. Bueno, gracias a eso, gracias ao 29, gracias á rontada que tuve, pois empezamos moi ben. O sea, estuve casi un mes sin falar co armador, sin pasar de nota de pesca, empezaban a estar preocupados, incluso querían mandar patrulleiras para ver onde caralho andábamos. E foi así, o sea, e a partir de aí xa me puseron Manolito el pescador. Non sei se era Manolito el pescador o hijo de puta de Manolito. Que experiencia era Manolito pescador? Sí. Porque eso foi interesante. Bueno, y fue así, o sea, a partir de ahí pues nos fueron muy bien las cosas, gracias a Dios. Y muy bien, o sea, la gente me quiso muchísimo, tuve tripulaciones de aquí, de la zona de Bayona, con grandes contramestres y tal, y ya después cuando vi el panorama mal en el 90, claro, en el 90 fue cuando empezaron a meter filipinos, coreanos, o sea, no con ánimo de tal, pero bueno, ya empezaron a meter, el gasoil se hacía la mar, ya no tocabas puerto para nada y tal, y que bueno, pues lo de este no vivir. Y fue cuando
E eu penso que é toda a mi historia. Os conté mi historia No, pero temos que falar moito máis. O que non sei pasa... No, que si tocas a batería. Aí voltaremos por el choque. Bueno, podemos continuar despois, non? No, bueno, Para que vedes que o mundo do mar é poliédrico e hai... E non tes escrito nada de... Vai a empezar, hoxe a noite vai a empezar. No, Tenes escrito. no, teño meus diarios particulares de todo iso e gracias moito. Que maravilla. Pois eso, poquinho a pouco temos que ir apañando e descubrindo todas as vivencias. Pues nada, moitas gracias por... Entón, se hai unha pregunta para Manolito el Pescador ou para Xurxo Cantán, para el outro. facédela e se non dá un formatado porque é para estar outra hora máis aquí. Non conta, cando miramos as películas da Segunda Guerra Mundial, aquilo que teñen en clave, iso usan todos os barcos deles, e non é que usen unha clave para toda a marea toda a vida, é que cambian, eu falando con Tijones, entrevistando a patróns de Marín, teñen libros de clave mejor que isto, cambian todas as semanas, para decir, estamos a altura de Malpica, moito lagostino. Son claves secretos, ¿no? Que tenemos, por ejemplo, en una empresa de 15 barcos, hay 3 que son amigos y 12 son enemigos, o sea que yo a ti no te voy a decir si vendo peixe aquí o cojo castañas ahí en Montelúbrido, no te voy a decir a ti que tú vendes fruta, joder, no te voy a decir, oye, mira, que aquí en Montelúbrido hay castañas gratis. As collo, despois... Pero como inventaba esas claves? No, as claves son moi sencillas, son tipos margen vertical con un abecedario... Sabe que fixo o primeiro libro de claves? No, facíamos, non? Entre nós, o sea, que ti poñías no margen vertical as letras e números e no margen horizontal como xogar os bares. Sí, porque como se estuviera xogando a submarinos. Antes tamén se decía con nomes. A 4, unido, tocado, tal, bueno, pues esa sería. Antes tamén se decía con nomes. Bueno, sí, había cantidad de cosas, pero bueno... Vos ibades íbamos a... números e letras. Sí, bueno, pero vamos, o sea, éramos... Ao final enterábase todo, Dios, de todo. Sí, porque tiñas que pasar a nota ao armador e todo, tiñas que decir, oye, mira, esta semana collen cada 40 toneladas de merluza. Tantas do 3, tantas do 2 e tantas do 1. Depois decían, coño, pues mira, eu collín 24, e onde está o outro? Decía o armador, coño, que vai para ali que o outro está ali. Bueno, sí, pero mira, ibas ao puesto... Pero non, ese non me llevaba 7 días. Claro, esa cuestión, non? E cando viña o mercante para descargar, ti estabas en Puerto, pasabas unha semana, o outro viña o último día, pasaba 24 horas. Claro, el Bruno Gran Sol contaba que os fondos cambian. Sí. Esas pedas barrentes, e un se mete ao puesto pensando que vai millón de pesos, non pide nada. As canaletas esas de marras, moitas redes se deixaron aí, joder. Para encontrar esas canaletas se gastou moita rede, moito cable, moito... Bueno. Un aplauso para